Ben, pois parece que xa estamos emitindo, así que benvidas, moito obrigada a todas as persoas que nos estades a seguir agora nesta sétima edición xa de Encontros de Capital versus Vida. Hoxe vamos centrarnos en algúns como no feminismo como eixo, non? Ainda que xa foi un tema transversal, pois vamos tocar diferentes cuestións que afectan ás mulleres e para iso contamos hoxe con Lola Ferreiro, que é psiquiatra, feminista e ademais experta en tratamento de situacións de violencias machistas, con Daniela Fernández, que é activista trans tamén, é membro de Amizando, con Sonia Méndez, que é activista de SOS Racismo e tamén membro de Afrogalegas, e con Kenia García, que é traballadora sexual e membro do colectivo de traballadoras sexuais de Sevilla. Así que, benvidas, señoras. A verdade é que estou ben contenta de estar con vos. E, bon, quería comezar así, como facendo unha pregunta máis ou menos xeral para que vos coloquedes tamén, para presentarnos un pouco a xente que nos estea vendo, como en dous niveis, se queredes un pouco colocar como chegades, non? Como é, como vos encontrades, como estades, e despois tamén un pouco colocar cal é a situación máis específica do voso colectivo, sí? O que vos preste, e logo, pois, ao longo da conversa vamos colocando así cousas máis concretas. Non sei se, por exemplo, queres empezar tú, Kenia. Vale, bueno, voy a intentar sintetizar un poco porque nuestra realidad es muy compleja y muy amplia. Creo que la crisis en la que nos encontramos, que no solamente es sanitaria, sino también es económica, social y laboral, más que nunca ha dejado en evidencia la injusta condición de clases en la que nos encontramos, especialmente las mujeres en el sector informal, que nos hemos quedado completamente desamparadas y fuera de las políticas públicas extraordinarias para esta crisis. Entre ellas nos encontramos las trabajadoras sexuales, que nuestro oficio no está reconocido como trabajo, entonces no tenemos nómina, ni paro, ni baja. Muchas se encuentran en situación administrativa irregular, entonces ni siquiera tienen padrón en muchos casos. ¿En qué se traduce todo esto? Que, por ejemplo, para los alquileres, en muchos casos, pues las compañeras solamente tienen acuerdos verbales. Entonces, tenemos compañeras, por ejemplo, que trabajan en habitaciones y también viven en ellas, y al no tener ingresos, porque desde el 14 de marzo que empezó el confinamiento, muchas de nosotras vivimos al día y desde el 14 de marzo pues no contamos con ingresos. Entonces, compañeras que trabajan y muchas veces viven en habitaciones, pues al estar sin ingresos están soportando amenazas de expulsión de estas habitaciones. Luego tenemos las compañeras que trabajan en los espacios públicos. Ellas a veces, en ocasiones, alquilan habitaciones en hostales y tuvimos conocimiento de casos, por ejemplo, en Madrid y en Algeciras, al no poder pagar estas habitaciones, se han quedado en situación de calle. Las compañeras en los clubes, además de trabajar en estos sitios, muchas también viven en estos clubes. ¿Cómo? Alquilando las habitaciones como si fuesen hoteles, pagando una diaria que media aproximadamente los 60 euros. Sin ingresos, en un confinamiento de más o menos 2 meses, pues esto se traduce en una acumulación de deudas. Eso es lo que está pasando con las compañeras en los clubes. Muchas son madres solteras y no solamente tienen a sus hijos a cargo, sino que también tienen a sus familias a cargo. Y no solamente aquí, sino en sus países de origen. Otra cosa, sin ingresos tampoco pueden acceder a alimentos. En conclusión, nos encontramos en una situación dramática, angustiante, sin ingresos, sin cobertura por parte del Estado. Entonces no podemos acceder a derechos fundamentales tan básicos como son el habitaje y la comida y otras necesidades básicas propias de una vida digna.
esa es la situación actual de nuestro colectivo. Sonia, se cadra ti tamén podes colocar como algunhas chaves neste sentido, non? Porque ademais, bueno, moita da poboación migrante coa que podes traballar nos seus racismos está nunha situación similar. Sí, bueno, simplemente eso, decir que igual que estaba comentando Kenia, que sí é certo que habría que matizar un pouco, ¿no? Porque eu, de alguma maneira, son afrodescendente, son a persoa privilexiada en comparación con moitos dos casos que me toca ver ou tratar ou incluso as nosas compañeiras, pero sí é certo que, como comentaba ela, dentro xa propio do grupo de afrogalegas, pois hai familias monoparentais, hai persoas tamén autónomas que teñen que facer fronte a certos pagos sin ter ningún ingreso tamén, cousa que me parece tamén moi grave, porque ao final é como unha carga emocional que vai de alguma maneira traspasando esa débeda meses e meses. En este caso tamén o que quería dicir un pouco matizar que o noso traballo en Son Racismo Galicia, pois, digamos, habría como dúas vertentes ou dúas poboacións. Por unha parte estarían todas esas poboacións que se atopan nunha situación administrativa regular, que tamén están sufrindo un pouco con esta crise, non? Pero moita delas se quedou sin traballo, sin redes de apoio, porque moitas persoas non teñen esa cercanía de contactos familiares como poden ter outras persoas, ¿no? Para apoiar nestes momentos de crise. E como esas moitas condicións persoais que poden ter non lles permiten acceder a certas cousas, ¿no? Ou, como decilo, a certas prestacións ou dereitos básicos que hai na sociedade. Logo estaría toda esa poboación coa que tamén traballamos, que se atopa en situación irregular, que son totalmente invisibles, porque visto dende que empezou esta crise, todas estas medidas que de alguma maneira se están sacando así a trompicós, rápido desa maneira, en ningún momento se contempla esta poboación. A poboación a cal non pode traballar, non ten acceso tampouco a estas prestacións, moita desta poboación que nos atopamos sobre todo é que ten medo de sair á rúa. Non, claro que existe ese medo ao contagio e á enfermidade, non? Pero como se criminaliza de repente esta presencia na rúa? Este medo a ser parado pola policía e a que continuamente che den unha orden de expulsión, como está acontecendo en todo o Estado. Cousa moi grave. Entonces, que pasa? Que nos topamos con que as compañeiras que traballan directamente con estas poboacións, as poucas que se animan e consiguen sair da casa, están con unha carga emocional aguda, digamos, nestos momentos. Porque é iso, intentan sair, pois, digamos, a buscar esos alimentos do día a día, como ben dice a Kenia, son moitas persoas que viven ao día e que agora mesmo non teñen forma de abastecerse e tampouco moitas veces non queren ir a esos lugares ou donde se ofertan certos servicios por ese medo a que entre de repente a ter unha orde de expulsión, porque moitos están dentro de procedementos, trámites que están totalmente paralizados agora. É vamos, un momento horrible agora. Daniela, queres achegarnos ti a situación das persoas trans? Sí. Bueno, antes que nada, as vosas grazas polo convite neste debate. A nivel persoal, bueno, eu teño que recoñecer que teño unha situación que dentro do colectivo se pode entender como privilexiada, porque non, teño agora mesmo acceso a alimentación, non a unha casa, teño tamén acceso a unha rede familiar que me está apoiando, e polo tanto teño as necesidades básicas cobertas, non? Pero é certo tamén que o feito trans, e como comentaban as compañeiras, tamén me lembraban moitas das mensaxes que nos están a chegar dentro do colectivo. O feito trans é algo que soe ou adoita interseccionar tamén con outras realidades, non? Entón, claro, non é o mesmo unha persoa trans, non, que tivera, pois, máis ou menos unha situación un pouco resolta como é a miña, sí que é certo que a incertidume atravesounos a todas, non? Incluso no meu caso, non, que tamén estou no desemprego e agora mesmo non vexo ninguna saída por ningún lado, pero
pero en xeral interseccionan patróns de raza, interseccionan patróns de clase, tamén patróns de xénero e tantos outros, non? Sobre todo, eu penso que coas mensaxes que nos chegan de compañeiras coas que falamos a través da asociación ou a través de outras mesmas compañeiras, os problemas do colectivo agora mesmo na cuarentena os tiran en base a tres. O primeiro deles é a clase, non? Nós chegamos como colectivo a esta cuarentena con uns niveis de desemprego perto do 90%. Entón, claro, esta incertidumbre que falábamos apoderouse do colectivo, deixounos fora das axudas, deixounos fora, en moitos casos, pois incluso co que relataban as compañeiras, non? Coas mulleres trans que están no traballo sexual, coas mulleres transmigrantes, coas que teñen ambas cuestións. Logo tamén temos un componente psicolóxico, as persoas trans, porque en xeral ata agora houve unha dinámica en moitas familias ou en moitas redes de persoas trans onde o trans era algo para excluir da rede, non? Para cortar os apoios e deixar as persoas soas. Estas persoas que quedaron fora das súas redes familiares, que quedaron sen o apoio da súa xente máis próxima polo feito de ser trans, agora siguen sen ese apoio, non? E teñen, polo tanto, aínda máis problemas. Pero é que as que cortaron esta rede, pero siguen nas casas coas súas propias familias ou coas persoas que normalmente lles están a excluir, están vivindo un doble confinamento, non? Están vivindo confinamento xeral de toda a poboación, pero logo aparte un confinamento psicolóxico que bueno, que xa desembocou en situacións de suicidio, como se pudo ver fai unhas semanas dunha compañeira trans que se suicidou, e tantas outras cuestións deste tipo que seguramente están quedando agochadas, porque tamén coincido nas compañeiras na invisibilidade, non? Que ten os colectivos de mulleres situados nos marxes hoxe en día, con esta cuarentena. Só se fala dunha cousa e nós non estamos dentro do que se fala. Realmente, sí. Lola, pois non sei se queres intervir tú agora e colocarnos así unha óptica máis xenérica ou de como estás vendo tú a situación. Bueno, sí. Boa tarde antes de nada e que estou encantada, perdón, de estar aquí con vos. Sempre é moi gratificante este tipo de conversas. Vamos a ver, eu creo que aquí temos que ter en conta, verdad, que o colectivo maiormente, digamos, prexudicado por esta situación somos as mulleres. Como decían as compañeiras, non todas por igual, é dicir, hai situacións que poden ser consideradas de privilexio. Non me gusta moito esa palabra, porque un privilexio implica unha falta de dereito de outra con conexión co privilexio. E este non é o caso. Pero, bueno, en calquera caso, por exemplo, o 70% do persoal sanitario que está infectado, o 70% son mulleres. Claro, isto eu creo que dá para unha reflexión, ou debería dar para unha reflexión, porque o 70% do persoal sanitario non son mulleres. Certo que está feminizado o tema, pero non tanto, E, en cambio, pues son o 70% das infectadas, non? En segundo lugar, eu quería facer unha mención moi especial aquí ás mulleres que están en situación de maltrato directo nas súas casas, de diversa gradación, non necesariamente gravísimo, tamén gravísimo, claro, pero de diversa gradación. Eu formo parte das feministas que desde o minuto 1 do confinamento fixemos un chamado. E que vai pasar cas mulleres que están en situación de maltrato convivindo 24 horas diarias co seu agresor na casa? Porque aí temos que ter en conta tamén que situacións de maltrato menos aparatoso, menos grave, menos letal, digamos, pódense convertir en tal cousa despois do confinamento ou durante o confinamento, porque aumentan as tensións, porque a frustración do agresor vai a máis polo feito de estar pechado, pero tamén por outros condicionantes económicos, laborais, etc. E isto paga contra a muller. Bueno, pois eu lía, por exemplo, que durante os primeiros días do confinamento diminuíron as denuncias por maltrato e a lectura que se fai desto é porque teñen moitísimo medo de ter que estar con el ali despois de ter denunciado, non? Xa sabemos que non funciona precisamente ben o sistema de axudas ás mulleres en esta situación de normal, imagínate agora, ou imaginémonos agora. Pero agora aumentaron, é dicir, agora aumentaron porque, claro, a situación tende a ser menos sostible e aumentaron nun 50% segundo datos de hai 3 días, concretamente. Se
se aumentaron un 50%, non quero nin pensar o que en realidade hai, porque quedan moitísimas que non se atreven, que non poden, que non... En fin. Entón, por lo tanto, a chamada de atención a este problema ten que quedar clarísima e temos que ter presente que da mesma maneira que saímos a aplaudir, que saímos a insultar tamén, por certo, que desto falaremos despois, supoño, que saímos a tal, temos que estar pendentes. Na nosa veciñanza pode haber mulleres que precisen da nosa axuda, e a nosa axuda vai desde chamarnos a un servizo de emerxencias ata abrirlle a porta da nosa casa. Porque podemos estar ante un caso moi grave, moitas veces, Eso por outro lado. E por outro lado, eu creo, supoño que despois falaremos disto tamén, o problema global de saúde. É dicir, as mulleres, que somos as que sostemos a vida, como moi ben sabemos todas, as aquí presentes, as que están escoitando, etc., agora mesmo temos que sostena dobremente, porque temos que soster o traballo reproductivo de cuidados, de atención a persoas dependentes se as temos na casa e todo eso. E a todo eso hai que sumar o control emocional da familia. É dicir, alguén é o piar, pois esas somos nós, unha vez máis. Pero a pregunta é, con que custo? Que custo ten iso para nós? Porque eu escoito todos os días moitas narrativas, porque estou na consulta, e a verdade é que é terrible, non? A situación de ansiedade contida, a situación de conversión desa ansiedade en síntomas físicos, que ademais, bueno, hai mecanismos que nos levan a ter síntomas tipo COVID, e entonces ainda encima aumenta o medo, non? E tal. E bueno, pois eu quería facer o chamado a esas tres dimensións. Pois unha das seguintes cuestións que quería abrirvos, que o mellor ten bastante relación con isto, era en relación ás medidas concretas gubernamentais que se teñen tomado e como pensades que están a afectar, non? Se cadra algunhas son medidas específicas que se tomaron como no estado de alarma, mas outras tamén poden ser pois cuestións xa da legislación de base, non? Máis sistémicas e que pois son as que acarretamos hasta este momento. Non sei se queres... Quen quere empezar? Sonia, por exemplo? Bueno, nada, eso, como viñan comentando as compañeiras tamén, é interesante como certas cousas, bueno, seguen como xa estaban. Está claro que vivimos nun estado policial que se ve cada vez máis, non? Totalmente cimentado nun, como decirlo, nun sistema racista que sempre vai a atacar as mesmas persoas. Neste sentido, estas identificacións das que falaba antes xa existían antes, as identificacións por perfil étnico son denunciadas, pero realmente pues, parece que ante autoridades nunca vamos ter a razón, non? Todas as persoas racializadas en algún momento das súas vidas, indo ao traballo, á escola, saindo á compra, sufren este tipo de identificacións e tampouco non son moi, como decilo, moi denunciadas polo resto da sociedade que non as sufre, non? Sería interesante que de alguna vez pues, a maioría da sociedade ou a sociedade branca, non? Neste caso, empatizara un pouco con ese tipo de problemáticas que nos atinxen a nós. Simplemente decir que dentro do que se dá influencia que tuveron estas medidas, como dicía antes, volvo a repetilo porque é bastante grave, como se que criminalizan totalmente a presenza de certos colectivos na rúa. Hai moitísima máis presencia policial e hai moita máis violencia. Eu creo que calquera persoa das que estamos aquí falando ou incluso vendo este relatorio veu ao largo destes días violencia policial e como despois en moitos casos pues, se intentaba denunciar a esas persoas que estaban gravando como esa violencia policial, ¿no? Decir que o que xa decía, que isto está acontecendo, ¿no? Que están de alguma maneira identificando a xente pola rúa, dándolles citacións para que vayan á comisaría para posteriormente darlle a consecuente orde de expulsión. Decir que tamén durante todo este contexto de encerro, cuarentena, como lle queramos chamar,
se invisibilizan tamén moitas ocupacións básicas nesta sociedade que se exercen desde fai moitísimo tempo. Agora mesmo estabades falando dos cuidados, das tarefas do fogar. Por exemplo, unha das miñas maiores preocupacións a día de hoxe é que a miña nai non tuvo, digamos, este tempo de encerro ou cuarentena. Ela se atopa nese sector, seguindo a traballar todos os días e, de alguma maneira, a miña ocupación como filla que está preocupada para que non pase nada é chamar e estar atenta desas sinais, non? Tamén, por exemplo, moita xente que se adica á venda ambulante nestes días están totalmente invisibilizados, tanto, digamos, xeralmente na sociedade como na todos estes decretos que se están aprobando. Persoas que tamén, por esta lei de estranxería que temos, non están de altas na Seguridade Social, están totalmente invisibilizados, non se lles vai a dar cobertura polo que parece, porque nas novas non aparece nada vinculado, digamos, a esas poboacións. Como decía antes, ese medo, creo que todas nós temos un pouco de medo no corpo sair á rúa por este virus que parece que traspasa todas as fronteiras, non? Pero a mí o que me chama moito a atención, o que os decía antes, este medo a sair para non ser visto e non ser de alguma maneira notificado con unha orde de expulsión, que xa impide calquer proceso de regularización que poida ter esta persoa en marcha, non? Isto conleva totalmente a unha precarización extrema destes colectivos que xa non entraban, xa non tiñan moitos requisitos para poder acceder a unha prestación básica universal, non? Creo que tamén dentro de todas estas como novos horarios ou itinerarios que se intentan poñer entre aspas, me parece bastante grave como se estandarizan e normalizan unhas normas e hábitos que parece que deben ser comuns a toda a poboación, non? Isto de como debes ir facer a compra unha vez a semana, tes que ter como esos gastos para de repente, bueno, ou esos cartos máis ben para gastar 60, 80 euros nesa compra semanal, eu non os teño. E hai moitísima xente que non os ten, non se pode abastecer desa maneira. Entón, ten que baixar máis veces ao supermercado. O cal, desa maneira, pois, en algunha desas, pois, te pillar a policía, non? Tamén, neste sentido, non comprender como estos hábitos de convivencia que ten moita xente, non? Eu comparto piso, neste caso como meu compañeiro, pero hai xente que por vivir en certas circunstancias, pois hai igual 4, 5, 6 ou máis persoas compartindo piso. Está claro que as normas de convivencia ou incluso de saída van a ser moi diferentes que se é un piso no que se atopa unha familia, unha parella, unha persoa sola, non? Sí que nos atopamos tamén neste caso a hora desas persoas usuarias que acoden a SOS, dende a administración tamén se estandarizou a forma de comunicación coas propias institucións, non? Todo a través de comunicación telefónica, trámites telemáticos. Hai moita xente que pois, non ten teléfono, non ten internet nas súas casas, e o dominio do idioma pois, non lle permite de alguma maneira poder chegar a comunicarse, a informarse ben. Entón, este encerro tamén limita que as persoas teñan toda a información completa para poder acceder a depende que situacións, non? Hai moitísima burocracia, tal e como me comentan tamén as miñas compañeiras que están todos os días en contacto directo con estas persoas, poucos recursos e requisitos tamén moi rígidos. Quería tamén, bueno, terminar isto un pouco chamando a atención tamén de como existe un incremento dos discursos de odio nas redes. Me parece gravísimo como se normaliza este racismo simbólico e como moitas veces non somos conscientes ou non queremos selo de que debemos tamén facer calar esas amizades con esos memes, esas imaxes, esas noticias e como de alguna maneira se racializan os medos. De repente
este contagio está totalmente racializado. Vemos como por unha parte a comunidade chinesa, por outra parte en certos territorios de España tamén se vincula a poboación cigana. Eso, a verdade é que me dá moitísimo medo, porque hoxe en día estamos 24 horas conectados e hai que tentar, sobre todo os medios de comunicación, que tedes aí unha forza moi importante, intentar educar a xente para ser conscientes cando vemos este tipo de titulares, este tipo de imaxes, de novas, que non deben estar no noso día a día, non? Que hai que intentar evitalas, eliminalas e correxilas. Neste punto, sí é certo que hai que ter moitísimo cuidado co linguaxe. Por aí vin que tiña, por exemplo, xustamente a CUT, que estaba nunha nova sobre o coronacrise, e o titular, por exemplo, foi onte foi un día negro. Para min, como persoa negra, hai que ter moito cuidado coa linguaxe que usamos, non? Se perdió la E comunicación. ca forza que ten que ter o sanitario, hai que ter moito cuidado, e iso intentamos tanto dende Afrogalegas como dende Sor Racismo Galicia, intentamos educarnos e aprender entre nós, porque, bueno, medramos, educámonos neste sistema totalmente racista e temos que eliminar esas palabras do noso vocabulario. Moito obrigada, Sonia, pola partilla. Non sei, Daniela, queres comentar tú algo máis, acrescentar o que comentaba Sonia? Bueno, sobre a pregunta que fixeches as medidas, en primeiro momento fume decatando como en base ás realidades das mulleres trans que coñecía ou que intercambiaba charlas ou anacos de conversa, vía que estaban se quedando fora, tanto elas como a min, como a todas nós, de tantas cousas que estaban a aprobar. En primeiro lugar, porque claro, como dixen antes, somos un colectivo que entrou unha pandemia un nivel case absoluto de desemprego, non? Un nivel case absoluto de miserización. Entón, claro, as medidas que se aprobaron para as persoas que se les pediron nese momento, entendo que eran precisas, que se supone que se poderían mellorar nunha perspectiva social, non? Pero non chegaron ata nós, non? E xa non só non chegaron estas medidas, sino que non chega ningún tipo de proposta que nos axuda a desenvolvernos dentro deste estancamento no que estamos. Logo tamén, e co que decían as compañeras, a min chamame a atención como os sistemas de vixiancia social que se están incrementando moito nestes momentos poden nos afectar incluso máis aos colectivos que xa éramos vixiados de antes, non? E non só falo quizás de onde estamos a vivir, sino que, por exemplo, outro día falaba con unhas compañeiras de América Latina que me comentaban que ali teñen en algúns países o problema de que estando non podendo mudar o seu nome o seu sexo no registro, en moitos países agora unha das medidas do confinamento é que poden sair un día as mulleres e outro día os homes, non? Entón, claro, hai moitas persoas trans que teñen unha imaxe, un DNI diferente e que, polo tanto, a vixiancia vai ser constante, non? E sempre van a estar expostas ás multas, sempre van a estar expostas a calquer tipo de represalia. Aquí quizás non sexa tan duro, pero acontece o mesmo porque, claro, todos os procedimentos de mudanzas registrais ou legais que tiveran as persoas trans paralizáronse coa cuarentena. E, bueno, ao final, cando un colectivo é cuestionado, e cando a dinámica da rúa é cuestionar aínda máis, evidentemente estás situada no centro de mira, non? É ese típico problema que sempre podía ter unha muller trans que non tivera o seu DNI cambiado, de que un policía lle interrogara, que lle dixera onde sacaches este DNI, que fraude estás cometendo, non? Porque sempre un pouco as retóricas da transfobia sempre nos puseron un pouco no papel de sospeitosas, pois levanos tamén na rúa no papel de sospeitosas nos momentos nos que somos visíveis tamén, non? Bueno, estás reproducindo todo isto. Tamén hai un problema coa medicación de moitas compañeiras, porque, claro, a nosa medicación non é prioritaria para ninguén, de feito, non existe unha medicación específica para nós, non? Pois hai moitos mercados de abastecemento destas medicacións que se viron interrompidos e que non hai ninguén poñéndose en riba da mesa como algo preciso para que se volva a poñer en marcha, non? Entón, son moitas cousas que nos están a afectar, moitas medidas que, sobre todo, polo nivel que traíamos de antes, pero tamén pola burocratización, que me parece moi interesante sacar a palestra, porque está deixando fora moitas compañeiras,
xa non só porque non saibas facer os trámites, sino porque hoxe en día as situacións son tan variadas cando tens que facer malabares para sobrevivir que é moi difícil cinguirte a eses patróns do que debería de ser, de ter este contrato regulado, de que me collen da conta tal día, de que non sei que, non, para pagar o lugar, por exemplo, ou cuestións así. Entón, claro, unha situación sen saída que supoño que terá que mellorar ou teremos que mellorarla entre todas como sexa, non? E con grupos comunitarios, grupos de apoio, que xa está a ver, onde que, bueno, que viste falaremos. Sí, Lola, queres colocar tú tamén así algunha cuestión máis específica de medidas concretas que fosen particularmente agresivas ou... A ver, a mí me parece que a medida máis agresiva de todas, e non quero decir con isto que as demais non sexan importantes porque o son, foi meterlle medo á xente. O medo é malo para todo, e moito máis para unha situación, para a dimensión sanitaria desta situación que estamos vivendo. A ver, eu lembro o invadida que me sentín, por exemplo, cando empezaron a rular fotos e imaxes en xeral, en Vigo, o sea, non hai que ir a Barcelona, do exército con fusís de asalto nas rúas. Pero isto que é? Vamos a ver. Entonces, quero decir con isto que hai un aparato de militarización simbólica da sociedade que empeza cando saen os xenerais a darnos o parte diariamente e que remata con agresións por diversos corpos na rúa, policía municipal, policía autonómica, policía tal, e que isto impón unha barbaridade. Claro, o medo é máis, digamos, o xogo é, teñolle máis medo á infección que ao exército. Por qué? Pois porque da infección podo morrer. E esta é unha imaxe que está neste momento rulando por aí. O sea, a xente ten medo de morrer. Este é un medo adaptado. Pero axústase a situación real. É unha pregunta que podíamos facernos tamén para reflexionar, non? Do medo saen as denuncias de balcón, por exemplo, que non quero xustificalas, porque non teñen xustificación posible, pero eu creo que hai que buscar unha explicación para as cousas, máis alén de xustificalas despois. Saen as policías de balcón, saen a xente que jalean a policía cando deteñen de mala maneira a unha persoa na rúa, sae a discriminación e o rexeitamento a determinados colectivos. Isto a min lembrame moito a cando se empezou a falar socialmente da infección polo VIH-Sida, non? É dicir, os homosexuais, sobre todo os varóns, eran absolutamente marxinados, a xente en xeral, pois, pobre, a xente... Bueno, pois isto é moi semellante, aínda que polas características do contagio non estamos falando da mesma historia, non? O medo que dá como resultado, pois todas estas cousas e algunhas máis. Evidentemente isto hai que sumarlle o que decían xa as compañeiras e que eu non vou repetir, pero por un lado está a falta de acceso de sectores moi importantes da cidadanía ás axudas, ao conxunto de axudas que sería, por falta de moitísimas cousas, de medios informáticos, de soltura no idioma, de tal. Bueno, pois o que decía Sonia e Daniela tamén. En segundo lugar está... É dicir, esa falta de acceso condiciona que moita xente pase moito peor do que debería pasalo aínda. E por outro lado está o xogo do medo, que condiciona logo que pasen cousas deste estilo. Entón, a min estas dúas cousas me parecen tremendamente preocupantes e non sei como se van resolver cando xa non haxa que estar confinadas, se é que se resolven dunha maneira total. Kenia, ¿tú quieres colocar también así alguna condición particular? Bueno, algo así cortito, porque yo creo que las compañeras, todo lo que las compañeras expusieron, nos atraviesan también a nosotras. Entonces, creo que las medidas gubernamentales aprobadas protegen a una parte de la población desprotegiendo a otra e incluso oprimiendo a otra. ¿Por qué? Porque, como decía Sonia, nosotras, por ejemplo, tenemos compañeras que están en situación administrativa irregular, que tienen miedo
a salir de su habitación para ir a un banco de alimentos porque la policía no las pille. Entonces están en una situación de opresión. Por otro lado, algunas medidas a las que pudiesen acceder pues no alcanzan porque son requisitos realmente imposibles. Por ejemplo, algunas no tienen padrón, o las que están en situación administrativa irregular directamente no pueden acceder a prácticamente ninguna ayuda. Entonces, no se puede hablar de salir todos juntos de esta crisis cuando se está desprotegiendo a una parte de la población. Creo que es el momento de pensar que tenemos que estar todos en igualdad de condiciones y de derechos. Y en esta situación más que nunca ha quedado en evidencia esta desigualdad. A verdade é que estás colocando aí unha chave estratégica, non? Porque efectivamente eu creo que o que se visibiliza aquí é que digamos, o problema xa estaba antes. As persoas que estaban nunha situación irregular antes era un problema xa sistémico, non? E cantas persoas vivían en situación dramática, de crise, e precisamente por iso agora o sistema ni siquiera ten, digamos, as medidas de benestar como para darlle un mínimo de cobertura, non? Xa ten que estar a partir de un nivel para poder... Sí, hay algo de lo que no me quiero olvidar, que bueno, que surgió el martes, tarde, y después de mucha presión, el Ministerio de Igualdad, el 21 de abril, sí, creo que fue el martes 21 de abril, pues se publicó en la prensa que el Ministerio de Igualdad estaba ampliando su escudo social y que ahora las mujeres en contexto de prostitución van a poder acceder a una renta mínima. Bueno, nosotras llamamos a estas macro ONG adjudicadas para gestionar esta renta y resulta que los protocolos para poder acceder ni siquiera están todavía delineados. Las ONG no saben cómo gestionar y tampoco saben cómo informar a las mujeres para que accedan a estas ayudas. Nosotras estuvimos recibiendo un montón de llamadas de compañeras cuando vieron esta noticia, nos comunicamos con estas ONG y resulta que los protocolos todavía no están ni siquiera aprobados. Es un poco lo que está pasando con las trabajadoras del hogar, que los procedimientos no están todavía habilitados hasta mayo. E incluso dentro de estas medidas gubernamentales han dejado fuera a las trabajadoras del hogar sin contrato. Solamente pueden acceder las que tienen contrato y a partir de mayo, tarde. ¿Qué pasa con estos 2 meses de confinamiento en el que no hemos tenido ningún ingreso? O sea que son medidas en muchos casos inútiles y no pasan de una publicidad mediática. Esa es la situación actual. La crítica que le hago yo al gobierno. Sí, é a hostia, non? Porque a burocratización, creo que tamén aí é como ese outro eixo, de en plan, a cantas persoas exclúe, non? Cantas somos capaces de adaptarnos a ese sistema, de dar, digamos, os mínimos de requisitos legais para poder acceder e todas as camadas populares e de xente que queda fora diso. Neste sentido, a seguinte pregunta iría máis a parte, non? A parte dese nivel, a parte como de toda esa estrutura, que si se pode facer ou que si outras estrategias estamos encontrando de axuda para, digamos, a nivel de autoorganización, de solidaridade, de procesos máis de base, nos que sexa máis viable intervir, non? E articularnos. Non sei se algunha de vos ten algunha experiencia concreta ou quere comentar así en particular. Por exemplo, Lola, queres empezar tú? Sí, e ademais vou abusar, se me permitides un pouco, porque claro, ti antes preguntabas que nos parecían a nós as medidas que tomou o goberno, e eu quería comentar unha que xustamente non tomou, e que arroxa 15.000 e pico ou 16.000 e pico de falecementos nas residencias de anciáns. Esa non a tomou, non? É dicir, anciáns en mans de corporacións privadas sin medida ninguna e en realidade os poderes públicos interveñen, entre aspas, cando estoura o escándalo, non?
todo o escándalo que vamos a ver a onde vai parar, porque acaban de sobreseír o tema de Domus Vi, esta que é responsable de moitas residencias. Entón, as persoas vulnerables, todas elas, pero bueno, das demais xa comentamos algo, e tal, a todas esas persoas vulnerables hai que lle sumar as persoas anciás que están en residencias e que están tal. Por qué? Pois porque non hai residencias públicas suficientes. E esta é outra das cousas que temos que reservar para o debate tamén, desde o meu punto de vista, igual que o da sanidade pública, que supoño que falaremos despois. E entón, esta pregunta, Charo, que nos faz agora, a min encántame porque pon en evidencia precisamente tamén que está saindo o mellor da sociedade a flote nesta situación tan terrible, non, que estamos vivindo. Quizá o máis visible de todo son os chamados GAM, os grupos de apoio mutuo, non? Que hai dúcias de grupos de apoio mutuo cos que se pode colaborar de moitas maneiras, non? Que están cubrindo necesidades básicas de moita xente que necesita comer. A xente non pode esperar a maio para comer, que é algo moito máis elemental, non? Ou non pode esperar a maio para ter auga quente e poderse dar unha ducha na súa casa ou para pagar o aluguer. Non pode esperar. Polo tanto, colócannos unha vez máis a cidadanía, ao conxunto da cidadanía ou a amplios sectores en posición de termos que axudar entre nós a cubrir as necesidades básicas, a cubrir as necesidades emocionais tamén. É dicir, nese sentido, as iniciativas cidadás de apoio a persoas que o necesitan, de escoita, de empatía, en definitiva, coa xente que está máis prexudicada, non, pola situación actual, eu creo que poñen en evidencia. A min devolve unha esperanza na especie humana, francamente, porque eu creo que este tipo de cousas son as que realmente temos que valorar. Teño que decir que os GAM tamén están feminizados, compañeiras. É dicir, unha porcentaxe, eu non controlo cifras, evidentemente, pero estou en contacto con varios. Polo tanto, sei que un sector moi importante, mayoritario nos GAM, somos mulleres. Polo tanto, unha vez máis, as mulleres tiramos pa diante e tiramos de outra xente tamén, que pode facelo menos que nós, non? A rede que se pode tecer, e digo que se pode porque neste momento hai outras prioridades, non? Pero a rede que se pode tecer a partir de aí é unha rede importantísima. Espero que non veña ningún mesías a capitalizala políticamente. E sei do que falo, e vos tamén sabedes do que falo, que se os nota na cara muchísimo. Entonces, esta historia que xurdiu como consecuencia dunha traxedia, non? Porque o que está pasando é unha traxedia nada máis, non ten outro nome, e que pon de manifesto que hai xente disposta a dar e non só a recibir, e a axudar, e a apoiar, e a acompañar, e a tal e a cual, creo que debería probablemente de servir de base, de punto de partida, para un proceso moitísimo máis ambicioso. Non sei se algunha das outras queres colocar algo, Daniela. Pois, non, é que pareceme que non se pode explicar mellor como explicou Lola, non? Si que eu quedei fora do meu bairro porque me pillou a cuarentena visitando a familia no sur, pero sei que na Galiza hai algunhas compañeiras que sí que están participando en todos os GAM, non? Algunhas compañeiras dentro da Amizando. Logo tamén creo que é moi importante dentro do noso colectivo o apoio emocional, non? Do que tamén falaba Lola. Isto podemos facer, pois, bueno, é que quizáis algo que non este tan estandarizado e que simplemente sexa cando alguén precise falar un rato, non? Alguén precise algún tipo de consello, algún tipo de axuda, pois darllo sempre dentro da medida do posible e tamén pedilo, non? Porque, claro, aquí estamos todas un pouco confinadas tamén mentalmente, non? Dentro de todo iso. Logo tamén eu quería falaros aquí dunha iniciativa que está facendo Arelas, que é un festival de frases. Son frases que envía a xente que se chaman Libres na Casa para pasarllas a xuventude LGTBI que quedou confinada con familias nas que non teñen apoio, non? É unha iniciativa moi boa, é moi bonita, que quizáis se hai algunha rapaza nova, esa sexa trans, lesbiana ou cualquera parte das siglas, que se atope
aislada dentro da casa, dentro dunha estrutura familiar que lle resulta hostil, que saiba que fora están esas redes, ainda que non se poidan acceder a elas, non? E que no fondo somos unha rede moito máis amplia do que se pode ver simplemente polas propias redes, non? Kenia, tú tuveches tamén así algunha experiencia concreta de algún grupo de apoio mutuo? Bueno, nosotras, pues por un lado, lo que hicimos fue, iniciamos desde todos los colectivos de trabajadoras sexuales, pues iniciamos recaudaciones de fondos, cajas de resistencias, para poder, no vamos a poder ayudar a todas las compañeras, pero por lo menos a las que podamos. Y esto lo hicimos desde la autoorganización. Eso por un lado. Y por el otro, desde los distintos colectivos de trabajadoras sexuales en nuestros territorios, por ejemplo en Barcelona, en Valencia, en Madrid, en Sevilla, lo que estamos intentando hacer es ayudar a las compañeras a medida que se comunican con nosotras. Las ayudamos mediante las alianzas que tenemos con asociaciones, con organizaciones. Por ejemplo, en Andalucía, lo pongo de ejemplo, tenemos alianza con la Asociación Pro Derechos Humanos de Andalucía, a través, o sea, derivamos los casos a esta asociación a medida que nos van llegando y vamos buscando pues posibilidades de albergue, de bancos de alimentos, de redes de apoyo para las trabajadoras sexuales. Entonces, por un lado, digamos que recurrimos a la autoorganización y por el otro lado, pues recurrimos a las alianzas. Al final es el pueblo salva al pueblo mediante la solidaridad y el apoyo mutuo. Eso es lo que estamos haciendo las trabajadoras sexuales desde nuestros colectivos en cada territorio. Es la experiencia que tenemos nosotras. Sonia, igual tú tamén tes algunha experiencia así específica na Coruña? A ver, eu creo que todo o que acaban de compartir as miñas compañeiras realmente, pues, sí que é certo que se están creando moitísimas redes, que están chegando como a todos os sectores, esas persoas que realmente o precisan, que non entran dentro de certos requisitos. Hai moitas doazóns persoais que son tamén moi importantes e que axudan sobre todo a abastecer pues, toda esa serie de produtos de primeira necesidade e como decía Lola, non podemos esperar ata maio para comer, hai que comer hoxe e hai que comer mañá. E claro, sí que é certo que, bueno, xa falaba antes tamén Kenia, hai moitas caixas de resistencia a nivel nacional, tamén todas estas redes, hai moitas entidades que se están unindo, fan diferentes recollidas e vamos avisando un pouco, digamos, a esos usuarios que podemos ter comuns para brindarlles como ese apoio, ¿no? Pero sí é certo que todas estas redes de resistencia que se están creando, como pode ser de algo que me imagino que falaremos despois, no das propostas, con respecto as entidades que se uniron para pedir a regularización da xente que está en situación irregular. Perdémoste un pouco de vez en cuando, Sonia. A ver. E he visto como a través destas iniciativas tan bonitas, colectivas. Conxelaches-te, Sonia. Vamos a esperar un momentiño a ver se recuperas aí. Ahora? Me escoitan? Sí, escoito-te ben, pero vexo-te aínda conxelada. De todas formas, se podes repetir así o último, empezaches a comentar algúns exemplos como da campaña de regularización xa. Podemos esperar así un segundo a ver se retoma aí a rede. De todas formas, podemos aproveitar tamén e entroncar, porque xa... bueno, como que era ben buscar así unha segunda parte na que ir fechando o encontro e colocaba aí Sonia. Volveches, Sonia?
Volví! Vale, sí, moi guai. Era para si acababas un pouco así esa explicación e se Sí. querías xa unilo efectivamente con eso que adiantabas, non? De que propostas concretas farías si estivesen na túa mão, non? O mellor tanto a propostas o mellor máis macro que puidésemos entender Sí. gubernamentais como propostas tamén de base, de cousas que puidamos empezar a facer xa nós agora aquí. Home, eu creo que xa hai un chamamento e hai esa unión de máis de 200 entidades que está pedindo que haxa unha regularización urxente, porque realmente esta situación é totalmente inestable e é innecesaria tamén tanta dureza con estas poboacións que levan moito tempo residindo aquí ou que non levan tanto tempo, simplemente por digamos, por un tipo de xustiza social para colectiva, digamos. Creo que tamén sería interesante neste sentido que este estado de bienestar que temos se comprometera de verdad a asegurar que todas as persoas que estamos residindo neste territorio tuveramos un acceso a uns dereitos sociais básicos, como pode ser unha educación gratuita de calidade, acceso á vivenda, acceso á saúde, que tamén se está restringindo en moitos casos a xente que se atopa en situación irregular e que nós na nosa entidade traballamos moitísimo con eso, tamén acceso ao emprego, bueno, toda esta serie de cousas que eu creo que son, vamos, xustiza social para colectiva e que realmente todas estamos aquí e todas deberíamos de estar ben para poder loitar en condicións de igualdade, non? Creo que tamén sería interesante, xa acabo porque senón vou monopolizar isto, que se derogara a lei de estranxeiría, que realmente dá máis problemas que outra cousa e creo que polo menos estas tres a situación cambiaría moitísimo, non? Fíxate que algunhas cousas son de facer e outras simplemente son como en plan de non fagas, en plan quita isto, sabes? Quizá estaba mellor. Tan fácil como eso, pero é que non paran de modificar e modificar e ao final é que quita, directamente quita. Daniela, tú tes así algunha proposta se estuvese na túa mão ou do que está na túa mão tamén? Bueno, a ver, que estea na miña man, eu creo que a nivel de propostas macro non, porque eu penso que a solución colectiva que precisa agora mesmo tanto o colectivo trans como outros moitos é a renda básica universal, non? O gallá estivese na miña man. Escoitei lin cousas de que hai posibilidades de que haxa algunha axuda por aí, un ingreso mínimo vital, pero polo que din os colectivos que levan moito tempo pedindo esta renta e o que eu puiden ler destes colectivos, que eu supoño que vos tamén os tades, pois o que outro mecanismo máis para xestionar a miseria tampouco é o que fai falta exactamente, non? Senón que fai falta é un mecanismo que nos saque de esa miseria. Mais alá é que este na miña man, e creo que na man de todas está... Eu levo moito tempo pensando con respecto ao feminismo, con respecto ao colectivo trans, que bueno, sabedes, todas sabemos que viñamos tendo pois unha época un pouco convulsa de como que moitos debates, moitas problemáticas e moitas cuestións teóricas no centro sobre se as mulleres trans debíamos participar no feminismo e todas estas cousas. Eu agora teño que dicir que dentro de todo o malo que trouxe o confinamento, valoro moito que todo iso parara, non? E que non se fale de todo iso no sentido de que estemos priorizando máis outras cousas como que a nosa solidaridade, a nosa sororidade tamén, non? O noso apoio sin mirar tanto patrós de si es trans ou si non es trans, sino que primen máis patrós de clase, porque ao final estamos casi todas unidas por ese corte, non? E gustaríame que para o futuro este parón se aproveitara para non reconstruir o que antes estaba construído de un xeito tóxico, non? E que construamos todas outra vez en base á comunidade, que aprendamos un pouco a seguir outros ritmos ou outras dinámicas que non as que nos impón este sistema que iba pois a toda pastilla, non? Bueno, creo que sí que o podemos facer, non? Da que o sistema vai intentar retomar o seu ritmo e seguramente tamén nos arrastren moitas cuestións, si podemos aproveitar todos esos paros e volver a construir un pouco as nosas relacións en base a que estamos vendo agora, que con que son as situacións críticas todas nos necesitamos, non? Lola, tú que facías? Sabía moi ben por onde empezar. Vamos a ver, eu evidentemente concordo co que decían Daniela e Sonia, me parece fundamental o da renda básica,
Me parece que é unha reivindicación antiga, pero que neste momento se fai máis necesaria que nunca, e polo tanto estaría ben aproveitar o tirón. Gustaríame moito tamén que retiraran o exército das institucións de comparecencia, de comunicación, en fin, todo isto, porque é unha medida simbólica moi agresiva e retirarlo eu creo que lle restaría punitividade, non a cousa, e estaríamos como moito máis tranquilas, non? Tamén entendo que debería, xa por propoñer, verdad? De intervirse inmediatamente os lugares residenciais privados e a sanidade privada, as dúas cousas. Pero inmediatamente, ademais, é dicir, e depurar responsabilidades, que eso dirá, espero, pero non podemos seguir estando tendo as nosas persoas maiores nese tipo de lugares, non podemos estar tremendo a ver que pasa agora con na Comunidade de Madrid 2000 e pico menos camas e, polo tanto, moitos miles de traballadoras menos nos hospitais públicos destes recortes. Aquí, sin facer un cómputo, por aí ya anda a cousa. É dicir, eu creo que aquí o tema puxo de manifesto que si en lugar de vir agora esta pandemia chega a vir, cando lles dé a tempo a esquilmar totalmente, aquí habería millóns de mortas e de mortos, e isto non podemos despistarnos nin perdelo de vista, non? E desde logo prohibir absolutamente con medidas serias e firmes os desafiuzamentos de calquera tipo nesta situación. En calquera situación, pero nesta situación como moi en especial. Kenia, tes algunha proposta que aínda non saíse? Yo creo que ya está todo dicho, ya va a ser un poco repetirme. Me suscribo completamente a las palabras de Sonia porque yo soy migrante, entonces sé lo que es estar con la angustia cuando una está en una situación administrativa irregular. Creo que la regularización de las personas es urgente, es impostergable. El gobierno no puede hablar de justicia social, de igualdad, de derechos humanos, cuando mantiene a personas migrantes y refugiadas en situación administrativa irregular. De esta crisis no podemos salir en desigualdad de derechos y de condiciones. Y la renta básica universal creo que también es indispensable, inclusiva. No me quiero alargar más porque ya vamos con los minutos encima, ¿no? Sí, pois, a verdade é que me parece que colocachedes moitísimas chaves e que máis ou menos quedou como deseñado un camiño, non? Apetecíame fechar colocando vos a pregunta aberta de que alternativas víades ou que mundo imaginades para a era pospandemia, non? Porque agora estamos falando así como desta crise, pois máis desta conxuntura específica, deste momento como moi dramático de confinamento, etcétera, mas como imaginamos que vai ser despois, non? Que perspectiva podemos colocar? Entón, aí habría como dúas liñas, unha que pode ser máis dos medos e tamén, bueno, das hipóteses que nos fagamos intentando analizar, e outra, a proposta tamén da nosa aposta, non? De por onde nós queremos que vaya iso, non? Pois había aí moitas cousas como derogación da lei de estranxeiría, pois feche dos centros CIES, unha renda universal, e, por tanto, universal nada de caridades a xente que estea en situación extrema, senón universal. Bueno, non sei, se queredes así como aí, agora, carta aberta e para despedirnos tamén con enerxía e con traballo, non? Con camiños pendentes. A quen lle apetece empezar? Sonio, por exemplo. Pois eu a verdade é que sí que é certo que é unha pregunta un pouco complicada, ¿no? de contestar. Sempre creo que esta cuarentena realmente, como decía Lola antes, hai unha expansión do medo e eu non estou vendo que esas medidas ou propostas que decíamos antes que poderían facilitar simplemente que se melloraran moitas condicións de vida, non estou vendo que esteñan na discusión política. Entón, eu sinto e son bastante pesimista, non teño propostas post-pandemia porque
vai haber que pensar ao día como resolver esta situación en función de como quede. Non sabemos aínda cando se supón que vamos a sair á rúa. Agora mesmo hai moitos procedementos que están totalmente paralizados, pero atemoriza un pouco pensar en ese día no que de repente se abra todo e vai haber moitos frentes abertos. Entón, a verdade é que non non teño ningunha proposta. Igual, Kenia, por aí, tes algunha idea tú máis? Bueno, viendo tanta negligencia gubernamental, como dice Sonia, porque son todas negligencias, políticas inútiles en muchos casos, pero bueno, no se puede perder la esperanza. Y yo voy a hablar un poco desde lo que es el colectivo de trabajadoras sexuales. Ojalá que en este contexto que hemos tenido, ojalá que pueda ser el inicio hacia una transición de reconocimiento de derechos para nosotras. Ojalá que el gobierno tuviese la voluntad de sentarse y formular políticas que realmente nos protejan, porque hemos quedado completamente desamparadas. Hace décadas que venimos denunciando este desamparo y en este contexto, pues más que nunca ha quedado en evidencia. Sin derechos nosotras no podemos hacer frente a las desigualdades, a los abusos, a la explotación. Un ejemplo que no quiero pasar este espacio sin mencionarlo, que lo menciono siempre, no me canso de mencionarlo, es el caso del propietario del macroburdel del Paradise. Él tuvo el derecho a beneficiarse de un ERTE. Dejó en la calle a las 90 mujeres que ejercían la prostitución en su bordel. Entonces, ¿a quién protege este Estado y a quién desprotege? Las mujeres se quedaron en la calle sin herramientas, sin saber a dónde protestar. Entonces, es un claro ejemplo de que sin derechos no tenemos herramientas para hacer frente a este tipo de injusticias. Entonces, nosotras pues no perdemos la esperanza de que en este contexto, digamos que el gobierno pueda asumir esa responsabilidad y esa deuda que tiene con nosotras. Ojalá. Ese es el deseo que tenemos las trabajadoras sexuales. Daniela, como ves tú a era pospandemia? A verdade é que é moi difícil, e aquí coincido coas compañeras. Eu, no primeiro momento, cando iba analizando un pouco as cousas que estaban a pasar con toda esta crise, o que vía, claro, é que isto estaba a dotar de legitimidade outra vez, como xa pasou tantas veces, os discursos que din que o noso sistema, o sistema capitalista actual é incompatible coa vida, non? E, polo tanto, bueno, pues iso, agora demostrouse. Tamén tiven moitos momentos de esperanza, alguna tendo, dependendo do día, non? No que penso que esta mensa se está calando de verdade na xente, non? Porque agora parece ser que todo o mundo está vivindo isto en primeira persoa, en máis e que en menos, pero ao final o capitalismo afectou a todo o mundo, non? De feito, foi a propia globalización, como está configurado o mundo, que fixo que o virus se estendera tan rápido. Logo tamén, como historiadora que son, pois teño medo, non? Me teño medo a que a historia se repita. Onte lía un poema dun poeta latinoamericano, se chama Jorge Bucarte, que resumía a historia da humanidade dicindo que era o proceso mediante o cal a galiña dos ovos de ouro devorou a paloma da paz. Non? E penso que agora pode pasar outra vez o mesmo, e a galiña dos ovos de ouro vai a estar aí intentando devorar todo o que nos esteamos a construir, non? Pero, bueno, penso que non nos queda outra que pensar nesa legitimidade, non? Que creo que temos, o que teñen os discursos agora mesmo anticapitalistas e que queren situar a vida das persoas do centro para seguir construindo, e penso que nos vai a vir un futuro de moita loita, non? Como xa nos veo, porque evidentemente esa galiña dos ovos de ouro vai querer que a crise apaguen outra vez as de sempre, como xa está a acontecer ese viu neste debate, non? Entón, pois iso, penso que vai ser un futuro de loita, non sei se vai a ser loita de rúa como foi ata agora, pero de loita. E de loita interseccional, no que estemos todas unidas, claro. Lola?
Bueno, pois eu vou a expresar tamén algún desexo, non? E gústame expresar desexos por si se cumpren ou así, non? Pero creo que hai unha serie de cousas que teñen que pasar dunha maneira urxente cando remate esta fase da crise de confinamento, quero decir. Que non quere decir que remate a crise, porque isto vai deixar unhas secuelas que veremos a ver como as afrontamos, non? E entón eu o que pediría sería como un cambio de proceso. Eu creo que hai unha serie de medidas urxentes que exixirlle aos poderes públicos e para iso sí que teríamos que estar organizadas e a primeira máis importante é que se depuren responsabilidades por todas as mortes innecesarias e por todo o sufrimento innecesario e responsabilidades en serio que as hai, é dicir, eso por un lado. Por outro lado, eu creo que compre xa un debate serio e unha exixencia seria de que se poñan en marcha servizos públicos e que de alguma maneira se revirta a política de recortes e de asalto aos dereitos da cidadanía destes últimos 10 anos. Entón, queremos sanidade pública en serio, queremos un modelo de sanidade pública de calidade, non nos vale calquera, queremos uns recursos para a atención de persoas maiores e persoas dependentes, queremos unha educación pública, evidentemente. Entón, eu creo que agora, con este motivo, quedou de manifesto que esas necesidades son reais, que non poden estar en mans privadas, nin se pode especular con nosos dereitos a telas, non a ter ese tipo de servicio. Pero, por outro lado, eu creo que, por exemplo, o movimento feminista temos pendente, insisto, cando se pasa a seguinte fase da crise, que xa non vai ser a de confinamento e, por tanto, poidamos reunirnos, poidamos, en fin, sair ás rúas, etcétera, que é un debate moi importante sobre cal foi a nosa situación durante e cal queremos que sexa a partir de aí. Porque hai un elemento que eu non nomeei aínda, pero bueno, que está ben nomear, que nos volve a afectar dunha maneira moi especial ás mulleres, que é a culpa. A culpa, vale? E a culpa vai desde a xente que insulta desde o balcón, que está culpabilizando a xente que vai pola rúa, sin ter en contas, ni siquiera si ten casa para ir para ela, ni siquiera si ven de traballar, ni siquiera, eu teño unha amiga que é médica e ademais é moi graciosa, que me dix, eu estou encantada, a min as 8 aplauden e as 9 insultanme cando volvo de traballar. E isto ven sendo así, é dicir, non sabemos por que motivo está a persoa na rúa, é dicir, eu creo que todo eso hai que depuralo, e todo isto hai que verbalizalo e hai que reflexionalo, e eu creo que iso hai que facelo colectivamente, iso é así. Forma parte dese proceso que teño a teima de despatriarcalizarnos a vida, non? Entón, a culpa que esencialmente nos corresponde a nós, porque nos botaron o inmenso monto, non? A máis da culpa, pois botáronnola a nós por termos nacido, que decía San Clemente de Alejandría, non? Entón, eu creo que temos que depurala. E temos que depurala porque con motivo desta situación que estamos vivindo ahora, temos un alicerce moi importante para empezar a mirar para dentro e a mirar en colectivo, non só en individual, a mirar para dentro. E creo que eso tamén é un complemento imprescindible para o noso proceso de liberación que teremos que abordar. E, por añadir un punto final cortito, concretito, que temos unhas eleccións autonómicas pendentes, señoras. Vamos a ver si se nota. Vamos a ver si se nota, ¿no? Porque o que se está escoitando malo será que desta non vaia. E nada máis, que foi un placer enorme compartir con todas vos este pouco de tempo e tal, e que evidentemente nos veremos nas rúas e nos veremos pola nosa vida e pola nosa saúde tamén. Pois sí, señoras, a verdade é que, bueno, moitísimo obrigada. Foi aí un gustazo, un chute, eu creo que tamén hai unha perspectiva necesaria, non? Sobre todo iso, para colocar que non queremos volver á normalidade, que a normalidade era o problema, e que, bueno, a partir de aí, e con todas as ideas que foron saindo, seguro que collemos azos para empurrar para o noso lado.
para o lado da xente, sí, para o lado da vida, era capital versus vida que gaña vida, compañeras. Bueno, pois moitísimo obrigada tamén ás persoas que estabades aí escoitando, e que nos vemos nas rúas. E mentre estamos nas casas, que se nos oia desde as casas, sí? Xanelas abertas. E, por exemplo, mañán ás 12 cantaremos Grándola Vila Morena. Pola data que? Estar aquí en Alacant, onde estou. Tamén. Sí, sí, sí. Bueno, Chorbis, pois agora vou esperar a que nos avisen de cando paramos de emitir. Sí. E despídome. Bueno, ou cortamos xa. Era por falar con vos logo no íntimo, pero creo que ainda estamos aí no Facebook. Sí. Está ben. Tenemos minutos. O sea, non sei cando deixa de emitir e si poderíamos nos despedirnos así e tal, porque logo vos non vos teño fío. Despide xa, é corto. Pero, Sí, corta. Hasta luego. despedir implica cortar. Chao.